Caladiña, estás máis guapa. Que fai unha muller fora da cociña? Turismo. Guapa, que ben che queda ese vestido. Os nenos non xogan con bonecas. O rosa é de nenas. A muller ten que ser feminina. Polo día da nai regálalle unha sartén. Que sorte tes que o teu marido axúdache na casa. Os nenos non se poden pintar as uñas. Non te podes disfrazar diso, que é de nenas. Muller tiña que ser. Os nenos non choran. As mulleres non poden xogar ao fútbol. Tengo dereito a mirarche o teu móvil, para iso son teu mozo. Non leves o pelo curto, pareces un neno. Maquíllate, tes mala cara. Acabas de ter un fillo, tes que quedarte na casa como unha boa nai. O día 25 de novembro conmemórase o Día da Eliminación da Violencia de Xénero. A violencia non só é pegar. Estamos fartos. Estamos fartas. Oh,